Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles
Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles
Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles
Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles
Sí, hola. Sí. Sí, hola, hola. Sí, hola, hola. Sí. Sí que aparece, pero no aparece aquí.
aquí a esta fuente y ponlos HDMI. ¿Y cómo pulsó? Ya es una cosa como haces tú. Haciendo pulsado, otra vez. Ah, Tiene que venir el brillo hasta allá. Sigue, no más. Otro más. Otro más. Otro más. Ahí está. ¿Todo esto lo dejo a mí?
sé por qué quiere que la mueva. Así está. Es que será la cámara, macho. No, tampoco. Tira aquí, Jesús, ya no. Es que qué tío. No entiendo. Ahí venía, ese era el número. ¿Qué? Aquí se ve bien. Mira. Se ve bien, joder. ¿Qué problema hay? Ah, que querías ver todo el tatami. Claro, darle para abajo un poco, ¿no? Ahí se ve bien. Si hay una bandera o algo, ¿sabes? Un caso de reclamación. Ahí. Yo creo que bien ahí. A ver, son 4 horas y Ahí está perfecto. Ahí está perfecto. Bueno, ahí está perfecto. Que me dijo la cámara. No hay papelera por aquí.
Gracias.
boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Martina Aneiros Barros, delegada territorial da Xunta de Galicia en Ferrol. Moi boas tardes, Martina. Hola, moi boa tarde. Bueno, primeiramente, gustaríame comezar a entrevista preguntándoche un pouquiño que opinas sobre o desenvolvemento deste campeonato galego Cadete Junior Sub-21 e Copa Master realizado aquí en Ferrol. Bueno, pois dá gusto ver este pabellón de Esteiro aquí na cidade de Ferrol cheo de xente máis nova e de xente menos nova, pero todos practicando deporte, neste caso karate, neste campeonato que subvenciona, que patrocina tamén a Xunta de Galicia, Cadete Junior Sub-21 e tamén nesa Copa Master para os menos mozos, que dende logo creo que é un orgullo para a nosa cidade, para Ferrol, para min como delegada territorial nesta comarca, pois acoller un ano máis, porque xa son moitos, non, os que Ferrol é o epicentro do karate para este campeonato. Pois sí, Martina, o prazer é noso, bueno, de todos os nosos karatecas de todas as cidades, de estar competindo aquí en Ferrol, que, bueno, ademais, como ben dicías, Ferrol é unha disciplina moi aferrada aquí nesta comarca, non? Bueno, ademais, o karate é unha disciplina moi completa, tanto físicamente como psicolóxicamente, por todos os valores que inculca. Bueno, por iso tamén me gustaría preguntarche, ti que opinas sobre o deporte? Crees que é necesario na sociedade para inculcar hábitos de vida positivos? É fundamental, sen ninguna dúbida. Creo que a parte máis positiva do deporte ten dúas vertentes, non? É a parte da saúde, porque o deporte é saúde física, é saúde mental, e por iso, dende ese punto de vista, manter hábitos saudables é fundamental na nosa vida, pero aparte creo que o deporte, outra das bondades que ten é precisamente que é un transmisor de valores, especialmente para aqueles que se están formando, para os máis mozos, nese caso o deporte base, pois creo que é moi importante. Esa transmisión de valores como é a humildade, o esforzo, a superación, o traballo en equipo, a disciplina, en fin, son moitos os valores que ao final contribúen non só a manter a xente en forma, senón, sobre todo, a formar mellores persoas, e por iso creo que traballar tamén por unha sociedade mellor. Totalmente de acordo. Bueno, como ben dicías, o deporte é saúde, é calidade de vida, é benestar. Bueno, no caso do noso deporte, o karate, gustaríamos saber tamén un poquinho a tua opinión sobre esta disciplina. Bueno, pois aí me pillas un pouco, porque eu teño que recoñecer que a verdade eu nunca practiquei o karate, pero sí que lembro de cando era máis cativa, que pois ademais das disciplinas habituais do fútbol, baloncesto, polo menos nos meus tempos mozos, o karate era desas disciplinas, dese deporte que era moi habitual a súa práctica aquí en Ferrol e na nosa comarca, e creo que esa tradición se mantivo no tempo, se mantén afortunadamente no tempo, porque creo que a nosa comarca, Ferrol, Narón e algún concello tamén desta zona, pois todavía siguen sendo referencias a nivel galego, así que creo que eso di moito, por iso tamén nos alegramos de que Ferrol sexa un ano máis a sede, non, deste campeón. Indo así, non? E cada vez dándonos máis a coñecer, chegando cada vez a máis xente, máis nenos, máis maiores, que o karate é para todas as cidades. Así que, bueno, Martina, xa para finalizar, gustaríanos agradecerche a tua de Galicia, que é un apoio super importante para a nosa federación, e, bueno, tamén polo teu espectacular traballo como delegada territorial aquí en Ferrol. Nada, pois o prazer é meu, eu quixera aproveitar a oportunidade para darvos as gracias a vos, a gracias á Federación Galega de Karate polo esforzo, porque a organización dun evento deste tipo moitos son daqui, da nosa terra, da nosa comarca. Desexarles sorte e agardar que teñan tamén tanta sorte alá no mes que ven, alá en Jaén, que se vai a celebrar ese campeonato xa a nivel nacional, agardando que o nome de Galicia, ese pode ser tamén o de Ferrol e da súa comarca, poda chegar a tal. Pois sí, nós tamén esperamos ter resultados moi gratificantes para Galicia, e, bueno, esperamos, como ben dicías, vernos un ano máis aquí en Ferrol, como sempre. Moitas gracias a vos. Gracias.
Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles
que va después. No digo aquí. Sí, mando. 2, y ya está 0. No, te acaba de pisar fuera, te mandan el piso fuera. Ah, 2-1.
y alternamos, si quieres.
Vamos
Espera
tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos competidores na categoría de Kumite Cadete máis de 70 kilos. Moi boas tardes, chicos. Contádemos como vos chamades e de que club vides. Jorge Ramos López, del Buncay. Eu son Jacobo Casado Fernández, de Karate Club Maceda. Eu son Diego Criado, do Buncay. Eu son Javier Fraga, do Buncay. Bueno, chicos, o primeiro darvos a enhoraboa a todos por conseguir estas medallas. Bueno, gustaríame preguntarvos un pouquiño como vos encontrachedes hoxe nos combates. Estabades moi nerviosos? Bueno, al principio sí, estaba bastante nervioso, pero xa cando entras no tatami se te quitan os nervios, peleas. Bueno, eu máis ou menos como o meu compañeiro, algo nervioso ao principio, pero cando entras, tens que vanches os nervos e tens que combatir a por todas. Bueno, ao entrar xa se te quitan os nervios todos, sempre. Igual que ele, xa ao principio un pouco nervioso, pero no momento do tatami me centro no combate. Bueno, genial, todos os controlades super ben, entonces. E dicídeme, vos que cambiaríades dos combates de hoxe? Creedes que hubo algo que faríades diferente? Non, eu creo que pelei ao tope todo o que pude, xa está, sempre vou a por todas. Eu todo bastante ben en xeral, sí que é verdade que, bueno, eu prefiro competir pola mañá que pola tarde, pero, bueno, tamén está ben competir pola tarde. Eu podería haber ido máis agresivo, en vez de tan para atrás, podería ir para adelante. Moi ben todo, estou moi contento. Genial, chicos, e bueno, xa para terminar, agora que xa estamos acabando anos, xa nos quedan uns meses, cales son os vosos obxectivos para o 2026? Seguir mellorando e facer todo o posible por intentar gañar algún día. Bueno, para o seguinte ano, o obxectivo está en seguir así neste nivel e intentar, se pode, conseguir alguna medalla a nivel nacional. Pois entrenar máis, subir un pouco o nivel e conseguir un podio máis alto. Eu igual, se ahora está de terceiro, pois quero chegar a ser o primeiro. Genial, chicos, pois moitísimas grazas a todos e moitísima sorte. Grazas. Boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos competidores na categoría de Kumite Máster menos 75 kilos. Moi boas tardes, chicos. Moi boa tarde. Boa tarde. Bueno, contarnos, cuál es vuestro nombre e de que club venís? O vosso nome e o vosso club? Eu sou o Diogo Gonçalves, venho de Portugal, do Núcleo Karaté de Guinfãs. Eu son do grupo do Karate Bazán, de Ferrol.
Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa aos dous, darvos a noraboa os cumprimentos por esta medalla e gostava de saber un bocadinho cuál é que foron as vossas sensações durante os combates de hoje. ¿Cuáles foram as sensações durante os combates de hoje? As sensações foram boas e é um privilégio para partilhar o tatame com esta pessoa que está aqui ao meu lado. Evanho, muito obrigado por estar aqui comigo. Obrigado. As minhas sensacións foron peores porque ele é un crack, é moito máis novo, ten un maestro que é outro crack, que é Nuno Moreira, é un placer combatir con ele, estar inteiro e poder compartir estes momentos aquí con este rapaz. Bueno, o importante é vir aquí a participar, a pasalo ben, a aprender en todos os campeonatos, ¿no? Vir aquí, estar ben, estar feliz, aprender e en cada competición é o máis importante. E eu tamén gostava de saber, bom, vocês que já são a máxima categoria do Karaté, não é? Vocês são a máxima sabedoria aqui. Quantos anos é que vocês levam a praticar Karaté? Há quantos anos praticais Karaté? Eu já levo 30 anos a fazer Karaté e para mim é ótimo poder estar a desfrutar ainda da competição e fazer com que os outros olhem para nós mais velhos e tenham vontade de continuar e pelo menos seguir o nosso exemplo, que é bom para os mais novos, acho eu. Eu levo 8 anos, fixen outras modalidades, pero estou contento de facer karate, tamén participei na modalidade de kata, vamos mellorando pasiño a pasiño porque tamén poñemos moito de orgullo de querer mellorar, entón aquí estamos dando todo. En veteranos, cos pequenos, tamén somos un exemplo para os pequenos que tamén ven que como compiten os maiores e que é un deporte que podes facer toda a vida. Por suposto, temos aquí, bueno, dous grandes exemplos, bueno, que sabemos todos os nenos, non? Sempre ven os maiores, é un moi bo exemplo que nunca parar de practicar karate, porque ao final é un estilo de vida, non? Nunca se tendría que parar de practicar karate. Karate podes practicar en todas as fases da vida, non é? E vocês son un claro exemplo. E obrigada por a vossa entrevista, espero vervos no próximo campeonato. Muchas gracias pela entrevista e espero veros no próximo campeonato. Eu também espero, vamos lá ver se conseguimos. Obrigado. Muchas gracias. Boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas competidoras na categoría de Kumite Sub-21 máis de 68 kilos. Moi boas tardes, chicas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Boas tardes, eu son Alba e veño do Club Helenos, en Vigo. Eu son Claudia e veño do Musical. Bueno, primeiro darvos a enhoraboa as dúas por estes combates e por conseguir estas medallas. Bueno, chicas, contádeme, como vos atopaste nos combates de hoxe deste campeonato galego? Bueno, ben, a verdade é que ben, veño de 8 fines de semana moi cansados, así que está ben vir aquí e ver que seguimos aí, ben, está ben, eu estou contenta. Sí,
Sí, igual, ben. Non hai moitos tampouco competidores, pero... Genial, chicas. E, bueno, se tivesedes que cambiar un aspecto dos vosos combates de hoxe, que sería o que cambiaríades? Probablemente traballar cousas que non adoito traballar en outros campeonatos. Quizás salir con cousas que non estou tan acostumada a facer para poder traballarlas aquí, que non son bastantes, e por lo menos probalas. Igual ese tipo de cousas, sí. Sí, traballar cousas novas, no tempo que tivemos, a distancia, esas cousas que creo que pode mellorar de miña parte. Genial, por suposto, sempre temos algo novo que aprender. En cada competición estamos descubrindo. E, bueno, xa para rematar, contádeme, estamos xa acabando o ano tamén. Cales son os obxectivos para o próximo ano, para 2026? Pois para o próximo ano, pensando en grande, europeo. Un pouco máis pequeno, facer probar a Serie A, que temos en Logroño, traballar as ligas senior, agora que xa termino o sub-21. Eso, traballar cousas novas, probar competicións novas, novo nivel, nova categoría. Contenta? Eu, pois, seguir aprendendo así. Son nova nesta categoría, entón, pois, acabo de entrar e seguir practicando e aprendendo. Genial, chicas. Pois eu desexo moitísima sorte en todos os vosos obxectivos, que seguro que os logrades. Pois moitísimas grazas pola vosa entrevista. Vémonos na próxima.
Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles
Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles